Moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, quero expresar o meu agradecemento e o da miña familia a todas as persoas que fixeron posible tanto a organización da exposición sobre o Peinó, o meu pai, como este acto. En primeiro lugar, a área de Cultura do Concello de Lugo e a súa concelleira, Maite Ferreiro, por promover, colaborar e facilitar a celebración do centenario. Aos traballadores da área de Cultura e as do vello cárcere, por estar sempre atentos e prestando a súa axuda en todo momento. Ao Museo Provincial de Lugo e a súa directora Aurelia Balseiro por ceder as obras de Peinó que están nos seus fondos. As persoas que tamén aportaron as súas obras: Ángel Patricio Rodríguez Argibay, Xulio Sir Ramil, a Fundación Novoneira, José Luis Estar López, Toño López Fernández, María Pardo Teijeiro, Ricardo Rodríguez Ferreiro. Aos meus amigos Manolo, Óscar e Pablo polo seu apoio na logística. E no día de hoxe, a todas as persoas que gentilmente aceptaron intervir neste acto de lembranza de Peinó. E, por suposto, a todas as persoas asistentes. Moitas grazas. Unha das lembranzas que teño de cando eu era un rapaz era a visita ao taller do meu pai de artistas, poetas, xornalistas. Lembro a Blas Lourés, a Luís Pacios, a Tino Prados, algúns dos cales adoitaban pasear xuntos polas rúas do centro. Tamén a Uxío Novoneira, Claudio Rodríguez Fer e Carmen Blanco, aos tres poetas, Jesús Manuel Valcárcel, Xulio López Valcárcel e Xavier Rodríguez Barrio, aos que sempre lembro xuntos e que se achegaban polo taller a tardiña, que logo saían con Peinó, cara a Praza Maior, a zona da Praza do Campo. Tamén a xornalistas como Antón Grande, López Castro e Xulio Xiz, que lle entrevistaron. Todas esas persoas tiveron gran importancia para o meu pai. Algúns fixeronlle caricaturas, un conto, poemas, críticas en xornais ou libros, entrevistas nos medios de comunicación. Lembro tamén a visita de dous xogadores do Breogán ao taller no ano 1976. Eran xogadores, pero que eran tamén artistas. Nese momento presentaban unha exposición conxunta na Diputación. Eran Juan Miguel Prada e Bob Fullerton. Fixeron unha reportaxe fotográfica das obras de Peinó. Sacaron as esculturas á rúa no medio da expectación e a curiosidade dos veciños e transeúntes. Con Prada, o meu pai coincidiría tamén máis de 10 anos despois na Escola Taller do Concello de Lugo, posto que Prada era profesor da mesma, e Peinó colaborou como monitor de talla no módulo de carpintería durante un tempo. A Escola Taller desenvolvía neste emblemático edificio as súas actividades. No taller de Peinó amoreábanse as obras. Lembro que o meu pai mostraba aos visitantes a escultura que estaba traballando e logo collía en peso outras con gran esforzo. As máis grandes as colocaba en riba do banco, as xiraba e explicaba aos interlocutores o que había en cada parte. Aquí este animal significa isto, este demo está aquí por isto, esta serpe, todo o que ele representaba. Unha das persoas que iban participar neste acto, Elba Rei, presidenta da Fundación Novoneira, comunicounos que finalmente non podía desplazarse ata Lugo. Pediunos que lésemos un pequeno texto que nos enviou coas súas lembranzas de Peinó e da escultura que posúe na Casa Museo de Uxío Novoneira, en Parada do Courel, e que pode verse na exposición. O texto é o seguinte: unha pequena talla en madeira de Peinó, un artesano lugués que Uxío valoraba moito. Era humilde, tímido e silencioso. Case non se atrevía a falar con Uxío, quen sempre o animou a seguir traballando e valorando o que facía. Esa talla é unha peza que Uxío comprou. Simbolizaba unha parella do Lugo da posguerra, paseando a mansedumbre a pesar das precariedades. Esta obra foi mercada por Uxío Novoneira para agasallar a súa dona polo seu aniversario, nos anos 70. Moitas grazas, Elba e Uxío Novo Rei. Hoxe, neste auditorio, temos a gran sorte de contar con boa parte das persoas que mencionei. Eu estou desexando escoitar as súas palabras. Agardo que o acto sexa tamén do agrado de todos e todas as presentes. De novo, moitas grazas.